O Sergas incorpora o primeiro robot con navegación cinemática, realizará a cirurxía de columna de alta complexidade no Hospital Clínico de Santiago. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, estivo esta mañá no Hospital Clínico Universitario de Santiago, onde coñeceu a última incorporación do centro. Trátase do primeiro robot con navegación cinemática que está plenamente operativo e realizará na capital galega a cirurxía de columna de alta complexidade. Un sistema que ten a peculiaridade de que te permite facer cirurxías moi complexas na columna. Non? É o primeiro hospital público en España que dispone desta tecnoloxía. E, por outra banda, pues, reafirmar o compromiso da Xunta de Galicia con todo o que é referente á innovación tecnolóxica, ¿no? E tamén ao aumento da calidade asistencial. ¿No? Si isto é un sistema de cirurxía robótica totalmente intelixente, ¿no? Que permite actuar con unha gran precisión sobre determinadas patoloxías da columna, ¿no? Fundamentalmente problemas, alteraciones estruturais, ¿no? Moi grandes e tamén tumores espinales. ¿No? A maior ventaxa que ten é que te permite unha maior precisión e, polo tanto, maior eficacia e tamén unha maior seguridade. ¿No? E tamén permitirá ao paciente volver á súa vida normal con máis rapidez. Outra peculiaridade deste sistema de cirurxía robótica é que se puido incorporar grazas á planificación, segundo afirmou o conselleiro. Dun contrato de implantes para a columna, no, que tenga mellora a adquisición deste sistema, no, con lo cual teóricamente o acceso ha sido, pues, digamos, a coste cero. ¿No? Insisto, a ventaxa que ten facer unha planificación da nova tecnoloxía de unha maneira moi ben pensada. ¿No? Xa se han feito, creo que 3 casos, que depois comentarán os doctores. ¿No? Este é un proxecto de colaboración, ¿no? Dentro da unidade de Raquis, ¿no? Que ten dos servicios, por un lado o servicio de traumatoloxía e por outro lado o servicio de neurocirurxía, e agradecer pues, a todos os profesionais, ¿no? Que están traballando, insisto, en este proxecto, tanto neurociruxanos como traumatólogos, como enfermería, como anestesistas. O robot multidisciplinar xa realizou as primeiras intervencións e os pacientes evolucionan favorablemente. Isto é froito do traballo conxunto da unidade de Raquis, neurocirurxía, traumatoloxía e a colaboración de anestesioloxía, reanimación, reumatoloxía, radioloxía e neurofisioloxía. Intentamos ganar precisión, eso seguro, o sea, disminuir o número de complicacións, disminuir as incisións quirúrxicas con este aparello e despois o que vamos a ganar incluso rapidez, pensamos. Entonces, a idea fundamental é centrar unha patoloxía que é só a columna, que había servicios, traumatoloxía e neurocirurxía que se podían facer indistintamente, seguirase facendo, pero o ideal é que traballemos xuntos. A cirurxía do raque, creo que é moi importante haber dado ese paso. A cirurxía robótica en todos os sensos veu para quedarse, e iso creo que é unha cousa moi importante, e nós como profesionales temos que dar o paso para intentar integrarnos en esa nova tecnoloxía. E despois o segundo punto é pôr en valor a posibilidade que nos deu a nosa xerencia para estruturarnos como unha unidade multidisciplinar de cirurxía de raque. Somos a primeira en Galicia que nos estruturamos desta maneira, traumas e neurocirurxás traballando xuntos, ademais de outros servicios como anestesioloxía, unidade do doador, etc. O conselleiro agradeceu o compromiso, preparación e experiencia dos profesionais da unidade de Raquis, así como de todos os equipos que fan posibles estas intervencións.